Ola, bos días a todos e todas, bos días aos ribeirenses. Hoxe, en este sábado, que xa é a segunda semana deste confinamiento na casa, pois desde ela, precisamente, vos estou a falar. O primeiro que quixera é, como sempre, dar os agradecimentos. Agradecimentos á empresa como Vasoñas Mar de Congelao, que ten dado un lote dos seus produtos precisamente para o banco de alimentos que tan necesitado está en esta época desgraciada do ano. Por outra parte, a Tarrío, que pois nos donou 40 buzos que vamos a buscar e que seguimos repartindo entre aqueles servicios tan necesitados do Concello. Precisamente esta é unha das grandes eivas desta crisis, a falta de medios materiales que non chegan a este Concello polas administracións que quixeron e dixeron que iban a dotar de medios a todos os implicados na loita contra o coronavirus, non? Desde, en este caso, os concellos. Por outra parte, comunicar que a Brilat está prestando servicio hoxe en Ribeira e, polo tanto, tamén o noso máximo agradecemento. Seguimos co que foi o reparto do pouco material que temos, e en este caso pois lle tocou a aquelas 6 farmacias que nos lo demandaron para que os seus dependientes podan dispensar o que é as mediciñas pois cun pequeno medio a maiores que lle poda evitar un contagio, e da mesma forma a 13 locales de ventas de alimentos nas parroquias, non os ultramarinos de toda a vida. Así que o que vos pido, como sempre, é que vos coidedes, a vosa familia, que coidedes aos vosos fillos e aos vosos pais. E acabar, como sempre, cos vídeos de un ribeirense, Javi Maneiro, un dos componentes do que xa é, creo que, un mítico grupo galego como Heredeiros da Cruz. Temos tamén a colaboración do Juez Taín, eu creo que un dos maiores adalides da loita contra o tráfico ilegal de drogas na comarca de Arousa. Por outra parte, pois temos tamén a Touriñán, ese gran actor galego que quixo colaborar con nós e que foi pregoeiro das festas de Ribeira. E por último, un vídeo que nos chegou de unhas meniñas que nos pareceu que simboliza o que todos os rapaces están a pedir e que simboliza o sacrificio que todos podemos ou debemos facer. Así que ese vídeo de Ali e Verónica hoxe pechará ese capítulo de os vídeos. E como vos anunciamos moitas veces, xa sabedes que agora en programación de Telebarbanza pois está a 1 da tarde, como ben vedes, empezou este programa, pero que continuará esta tarde a partir das 7 e das 9:30, así que espero que esa programación vos guste, sobre todo espero que colaboredes en ese programa de Animarte e outros que compoñen a programación de Telebarbanza en colaboración co Concello. Así que a todos moitas gracias, ánimo e a seguir loitando. Ola, son Javi Maneiro e dende aquí, dende a miña casa, decirvos a todos que non saiades, que isto vámolo a vencer entre todos, que saldremos reforzados como unha grande familia que somos aquí en Ribeira, non? E os que temos que sair a currar, que extrememos as precaucións aínda moitísimo máis, que pensemos que cando cheguemos a casa nos estarán esperando os nosos avós, os nosos pais, os nosos fillos e as nosas pareixas, non? Ánimo e sede fuertes e cantar, que é o máis importante, non? Para que a felicidade nos acompañe dentro do posible en este momento. Soñar, soñei e cando despertei non me acordaba de nada. Moi boas a toda a xente de Ribeira. Como vedes, son o Xuiz Vázquez Taín e estou na casa, que toca cuarentena. Solamente cando hai unha urxencia podemos sair. Estamos a falar dunha cousa moi seria, que é o contagio do coronavirus, e todos temos que axudar. Aqueles que poidan como médicos, arriscando a súa saúde, e os demais, simplemente
estando na casa. Tomade isto en serio porque é cousa seria. O único xeito que temos de axudar é quedar na casa e evitar contagios. Para nós e para todos os seres queridos. É fácil, é doado, é o único xeito que temos de botar unha man. Por favor, quedai na casa. Moi boa, xentiña de Ribeira, homes e mulleres de Ribeira, unha aperta grande, como foi un pregoeiro algún ano das festas das festas patronais de Ribeira, pois dende aquí me encargan que vos mando un aviso ben forte e ben grande, nada, que hai que quedar na casa, facer todo o posible por cumplir as normas para que todo isto pase canto antes. Así que, amigos e amigas, moitos bicos, pero mándovolos á casa directamente, Veña, unha aperta grande. Hola, yo soy Ari. Soy Adela. Y somos de Ribeira. Queremos pediros a todos que por favor os quedéis en casa.